Ola, que tal? Saudos e moi boas noites desde o pabillón municipal dos deportes de Marín. A Raña recibe esta noite aos dous mellores equipos do baloncesto do noso país, Breogán e Obradoiro. Xogan esta 33ª edición da Copa Galicia de baloncesto. O Miudiño contra o Belachao, Moncho contra Nacho, Basiliadis contra Sergi Vidal, Lugo Santiago e por riba de todos dúas afeccións que son un exemplo para todos os que gostan do baloncesto. Atasco para acceder a este pabillón da Raña, imposible aparcar. Vamos a dar uns segundos ao noso comentarista Edgar Paz para que quite tranquilamente a chaqueta mentres vemos a presentación de ambos os dous equipos con algunhas novidades importantes. Por exemplo, no Breogán, que só ten 8 xogadores disponibles do primeiro equipo. Veremos en acción seguramente ao longo do partido a Yancuba Sima e tamén o xogador vencellado do Estudiantes, Andrés Corral. Soa agora mesmo na Raña o himno galego. Na Raña, música de Pascual Veiga, a letra de Eduardo Pondal, emotivo como sempre, o himno galego. Xa colleu folgos. Edgar Paz, que tal? Moi boas noites. Boas noites, Tomás. Imposible, aparcar. Imposible casi nin chegar. Estaba Marín ateigado de coches, como así fora unha gran cidade. Pase niño, despois aparcar. Foi sobre a bucina. Bueno, que din os rumorosos que vamos ver a revancha do partido de Liga Indesa, que Breogán vai pensar na Liga porque ten moitas baixas e xogadores importantes que probablemente reservará para a competición. Que din os rumorosos, Edgar? Sí, eu creo que os dous equipos van xogar esta final de Copa Galicia co pensamento posto na próxima xornada ACB, onde ambos os dous conxuntos teñen importantes compromisos. Guipúzcoa Basket visita a cancha do SAR, un rival directo agora mesmo pola posición que ocupa o Monbus Obradoiro nesa táboa clasificatoria da ACB, e Breogán que ten que sair a unha cancha complicada como é Murcia, onde acaban de xogar tamén competición europea entre semana vencendo o Avelino italiano. De feito, hoxe, como vemos, nin están vestidos Alec Brown, Sulejmanovic, dos xogadores tocados, mais todas as lesións. A boa nova é que probablemente o capitán Salva Arco teña os seus primeiros minutos dentro da pretemporada por esa lesión, por ese problema físico que leva arrastrando prácticamente mes e medio, para tentar xa botar unha man no próximo compromiso ligueiro de Cafés Candelas Breogán.
Minuto e medio para empezar o partido. Boa iniciativa tamén esa do pano morado, colaborando a Federación Galega de Baloncesto, a Secretaría Xeral de Igualdade, a favor da igualdade contra a violencia machista. Puideron apreciar que os xogadores de ambos os dos equipos, o cadro técnico, tamén algunhas cadeiras no banquiño do Breogán, no banquiño do Obradoiro, lucindo ese pano morado. Canto antes erradiquemos esa lacra social, a violencia machista, e tamén nesta final da Copa Galicia de baloncesto pola igualdade. Pois Moncho e Nacho, Nacho e Moncho xa nese roldo cos seus xogadores, e vamos ver que agochan e que ensinan, non? Por onde van os tiros. Moncho xa dixo que este era un partido que había que gañar, que era un título oficial, que Obradoiro vai competir por este título. Sí, son os dos conxuntos que máis Copas Galicia teñen nas súas vitrinas. De xeito consecutivo Obradoiro ven dominando esta competición habitual no verán. Este ano por mor das ventás FIBA de compromisos de calendario, tivose que aprazar a final ata este mes de outubro, case novembro, coa ACB comezada, e lógicamente ambos os dos conxuntos van querer gañar, pero eu creo neste caso que sobre todo Cafés Candelas Breogán vai ter moito máis cuidado e moita máis atención ás sensacións físicas e a condición física do seu plantel, posto que leva 2 meses moi duros, con moitas lesións. O último que foi estar 15 precisamente no derbi disputado no Pazo Provincial dos Deportes de Lugo na pasada xornada de Liga, e ainda que Obradoiro, Momuso Obradoiro tamén ten baixas, a última Llobet tamén lesionado nese encontro cunha rotura fibrilar, Ben Simmons, tamén servirá para que homes e nomes que todavía están tentando adaptarse tanto a Liga como os sistemas de Moncho, como Clinason, como Kendall, incluso como Laxa, que está sendo o non inscrito neste inicio de temporada, porque lembramos que Momuso Obradoiro, que chega de Singler, ten 14 fichas, Tomás. Pois números antes de que comparezan os quintetos iniciais. O Obradoiro derrotou o Club Ourense Baloncesto para chegar a esta gran final. Breogán gañoulle o Básquet Coruña. O Breogán 11 copas, é o equipo que máis veces gañou esta competición, que naceu no ano 1986, pero o do Obradoiro é espectacular. Ten 8, 3 menos co Breogán, pero as 8 conseguidas de xeito consecutivo. Club Ourense Baloncesto 7 copas Galicia, o Ar de Ferrol 5 e Básquet Coruña unha copa conseguida no ano 1996. Comeza o espectáculo, salta o parqué saúdo arbitral dese quinteto obradoirista. Alguna sorpresa, en principio o máis rechamante para min é de Ceu, que parecía que o belga non estaba en condicións óptimas para xogar, e aí o temos no quinteto inicial. Si, de feito, Lugo non xogou ningún só segundo, ven arrastrando problemas nun dos seus nocellos, tamén chegouse a rumorear que podría ter que pasar polo quirófano. Está alongando esa posibilidade, tentando de manterse activo e axudar o seu conxunto. Isto tamén pode ser unha proba para él para volver a tomar certo ritmo de competición. Bueno, pois no Breogán está Lofber, Revivo, Cristian, Belemene e Jordan. No Obradoiro, Singler, Ops, Sabat. Está tamén Liasson e Deceu. Salto inicial a subían o partido. Bulto Riale Martínez, primeira posesión para Breogán, xoga Cristian Díaz, presiona o posto de base Albert Sabat, levando cara a dereita a súa man menos dominante. Jordan poste baixo, defendido aí, intentando acabar a xogada o breoganista. Boa manobra apoiándose no metacrilato, 2-0 con moita paciencia, agardando cortes dos seus compañeiros. Fintou un pase despois con ese movimento de Costa Soaro, os 2 primeiros puntos para o pívot xamaicano. Aí está posteando con Lofber, a axuda de Jordan, abaixo a falta. Algo que vimos no partido disputado no Pazo, situacións de cambios defensivos, e cando Obradoiro, Momuso Obradoiro, tenta castigar interior ese desexuste, a axuda ben dende a liña de fondo, pero chegou tarde Redivo na segunda rotación e cometeu esa falta. Con esa pelota en movimento, Xermano Andreas Obst, buscando a Sabat, pero aí está dirixindo as operacións, balón interior, buscando completar a xogada, defensa individual no cadro breoganista, deixa ese medio gancho coa esquerda, rebote Breogán, Cristian Díaz, os mandos da nave breoganista. 9 minutos pro final deste primeiro cuarto, 33ª edición Copa Galicia. O bloqueo a continuación, o lanzamento de 3.
3 dentro, esa tripla de Lofberg con alguna dificultad. Con fortuna por ese aro amigo que después de 2 rebotes permitió a canastra, tamén con fortuna porque creo que o pase a idea inicial de Cristian Díaz era encontrar a Belemene na continuación. Pedindo interior de Ceu, aí está posteando, ten superioridade en centímetros, abre para Sabat, al tripla de Albert Sabat, recurta diferenzas, 5-3. Mesma situación de ataque que antes rematou ca falta de Redivo, agora tamén castigan a súa recuperación defensiva, triple dentro da esquina para Sabat, a súa especialidade, o lanzamento de 3. Entregando en mano Belemene, bloqueo de Jordan, continúa Cristian a piques de perder. A intimidación de Clinason, Tomás. Sí, sí, era unha bandexa cómoda. E agora nova falta de Redivo. E vamos ver a segunda. Sí, sí. Non? No, anterior pintaron ya a Cristian Díaz. Sí, Cristian Díaz e Revivo. Unha falta que Adam Seu. Sabat poñendo a pelota en movimento, liña de fondo. Marcando Lezcano xogada. En defensa estalle dicindo. Cambiando aí nos bloqueos. E xa está arriba Sabat para iniciar o xogo posicional de Obradoiro. Ops, paso atrás. Que boa mante en este xogador. Que fermosa canastra co sexto técnico. Ese paso atrás que comentabas para ser o espacio suficiente a anotar diante da defensa de Belemene. 5-5. Devolveu o parcial Momus Obradoiro. Redivo buscando unha posición para tripla Lofberg. Belemene, lanzamento case como se fora un tiro libre. Perfecto movimento ofensivo do Breogán. Ata o momento os ataques superando claramente as defensas. Moi dinámico neses oitos. Redivo saindo o poste alto con moitísima ventaxa con respecto a Deceu. E anotou, castigou con ese lanzamento. Ataques longos, estirando a posesión. 8 quedanlle. Liñason que non sabe que facer, non é un lanzador de 3. Hai falta, saca falta de Cristian Díaz. Agora sí que é a segunda. Sí, sí. Pois probablemente veramos un troco, aínda que de momento non se move nada no banco breoganista, no que está Nacho Lezcano con Lata Siabuin. Singler, aí está Kyle xogando con Deceu. Ops, recibe o bloqueo de Liñason. Vamos ver a continuación, prácticamente un tiro liberado. Está gente, está de 12 Ops. Sí, con Jerome Jordan non poden ser tan agresivos na situación de bloqueo directo, queda fundido, non dá recuperado o seu par despois de quedarse picado no bloqueo directo e anotou. Agora Cristian Díaz cerra a tripla. En transición Obradoiro, caendo, recibindo bloqueo para a entrada, veis aí esa bomba Sabat, o rebote, o máis listo, e logo... Sí, faltou un pouquiño de viveza, de rapidez a Cristian Díaz para ir a atacar ese balón solto. Ahorita sin precisións neste cuarto. Revivo, aí está Redivo deixando para Cristian. Está só Lofberg pedindo a pelota para o lanzamento de 3 que ven o fixo agora o Canario. Perfecta manobra, redimíndose dos pecados anteriores. Sí, rachando bloqueo directo polo medio nese split. E con esa bombiña, con ese lanzamento en carreira, Deceu non intimido mesmo que Clinason, e posibilidade de 2+1. E Moncho explicándolle algo a Kyle Singler. Lembramos que este xogador chegou tarde, que non fixo pretemporada, que evidentemente non ten os movimentos ofensivos e defensivos tan claros como o resto dos xogadores. Moncho ten aí traballo de abondo para acoplar a un xogador que se acada o máximo rendemento, é un xogador interesantísimo para Obradoiro. Sí, Mateo xa foi quen o fichou recén saído da Universidade de Duke para Alacante, dai deu salto Real Madrid e despois xa levaba 5 ou 6 temporadas na NBA, un xogador de moitísima importancia que para Obradoiro pode ser de altísimo nivel. Redivo presionando en toda a cancha Albert Sabat, subindo o catalán. Esa bola presionado polo argentino, recibe o bloqueo de Deceu, agardando polo corte de Kyle Singler. Vai xogar aí ese 1 para 1. O lanzamento semellaba cómodo, deixándose caer cara atrás. Rebote Breogán en transición. Cristian Díaz pídelle interior. Belemene Jordan está intentando sacar proveito da súa maior envergadura, que ven o fai como se apoia no metacrilato. Espectacular Jerome Jordan. Non atopou a situación de alto baixo despois de que Obradoiro decidira cambiar no bloqueo directo que chegaba xogando Breogán en transición, pero sí decidiu de maneira acertada nese 1 contra 1. Deceu xogando con Liñason. Sabat defendido por Reibo.
Obst. Curiosa aí a posición defensiva. O escolta defendendo o base defendendo o escolta, ainda que agora mesmo esas posicións de 1-2, 2-1, os cambios nos bloqueos directos son constantes e prácticamente poden emparellarse casi que con calquera. Sí, a tendencia no baloncesto moderno prácticamente que haxa dous pequenos, dous alas, un só interior puro, cada vez máis situacións de cambios en moitos bloqueos, porque os xogadores cada vez son máis grandes en todas as posicións e permite esa opción defensiva. Segundo lanzamento libre tamén converte o alemán Andreas Obst, que está facendo primeiro cuarto para enmarcar no Obradoiro. Cristian Díaz interior, Jordan faixe un oco, recibe o tapón que pisou a liña de fondo despois da chapa de Lianson. É unha situación que buscan con bloqueos escalonados para que poda gañar o centro da pintura ou ben situación de poste baixo con ventaxa. Nesta ocasión Ginason non saltou a ningún tipo de finta, intimidou e Jordan prácticamente pechouse el soco ca vertical do aro. 12-9, Sabat con problemas, apóiase en Deceu, o belga xoga co catalán, defendido por Lucio, o lanzamento de 3, rebote en ataque para Deceu, non puido controlar esa pelota, bola para Breogán. Primeiro erro no tiro de Andreas Obst, e hoxe Breogán está alternando un poquinho máis as situacións defensivas, non está cambiando en todos os indirectos. Cristian Díaz alongando os seus quintetos iniciais, ambos os dous técnicos, tanto Moncho como Nacho, xogando Lofberg. Aí está o argentino proamericano, que boa manobra de 2-2, apoiándose novamente na tábua. 6 puntos para Jordan. Redivo podía elexir por que lado do ataque coller o indirecto, fintou, foi quen de sacar unha pequeniña ventaxa que Corrizo fixo completa para doblar o balón a Jordan, que sigue anotando preto do aro. 6 puntos para él. Interior agora de Ceu, o belga, buscando a liña de fondo, o medio gancho, el rebote Jordan. Moi seguro no rebote defensivo e boa defensa de Belemene nun contra un, se ceder moito espazo. Nacho Lezcano que prepara xa dous trocos, Cristian Díaz a piques de perder ese balón, bo traballo defensivo do belga. 11 de posesión Jordan e hai falta. Nunha situación moi complexa para él, como atacar un contra un de cara e sobre bote, conseguiu a mellor solución posible, unha falta para manter a posesión, 14 segundos, e organizar novamente o ataque posicional Cafés Candelas Brogan. Bueno, Redivo que marcha ao banquiño, tamén Cristian Díaz, entran Salva Arco e Sergi Vidal, pois Vidal actuará de base probablemente. Quinteto grandísimo. Jordan, Vidal, aí está precisamente buscando a Lofberg, perfecta manobra, deixa bombiña curta, rebote Jordan, rebote ofensivo, vai invertir o balón buscando a Salva Arco, é un tirador, aí chega ben para defender de Ceu, ofrece o bloqueo Belemene, 6 de posesión interior agora, Belemene con Kylie Singler, o paso atrás, rebote Kylie Singler. Creo que elixe mal como atacar o mismatch, porque Arco quere buscar a Belemene dentro, pero con Singler non ten tanta ventaxa, tiña que atacar sobre bota de Ceu, pero físicamente probablemente tampouco se encontre nas mellores condicións. Agora que se pecha a vertical do área de Ceu, mantén a posesión Monbus Obradoiro. Marca puño, bloqueo directo, vai xogar a tripla, o lanzamento de 3, rebote Belemene con problemas, Vidal aos mandos. Lembramos que a outra alternativa é Andrés Corral, un base encellado do Estudiantes de Lugo, así pois Nacho Lezcano vai ter que improvisar neste caso con Vidal. Aí está o lanzamento de 3, rebote de Ceu, o belga que está facendo tamén unha moi boa primeira metade. Albert Sabat, 2:54 pro final do primeiro cuarto, xogando Obradoiro, sae na axuda Belemene, agora ten vantaxe interior con Salva Arco de Ceu, invirte o balón lado contrario, Obs de 3, pisou a liña lateral. Mágoa para un Monbus Obradoiro, porque a comunicación de quen tiña que rotar se Vidal ou Arco non fora óptima, estaba liberado, pero non va a perda. Esta é unha teima pola que hai que pelexar, hai que recoller sinaturas. Pretemporada de feito no circuito Movistar ACB, 1,50 m de cada lado da pista para ter unha esquina un poquinho máis ampla. É que unha auténtica mágoa que se estraga en tantas e tantas xogadas na Liga Endesa, na NBA, por pisadas de xogadores de 2D, que agora son tiradores moi grandes, moi altos, que se abren. Agora o lanzamento, tripla de Arco, tripla de Salva Arco, que volve recuperado xa a súa mancadura. E máxima ventaxa de Cafés Candelas Brogan, máis 8, 9-17.
Xogando Sabat, dobles. Considero que o Lexiado que agarrou o balón, Sabat protesta que non o tiña controlado, que foi que lle esbalou, que lle caeu. Nova perda, 2 consecutivas de Obradoiro, e Breogán en condicións de ampliar a ventaxe. Novamente, eu creo que sendo superior tamén en ritmo. Pozas entrou na cancha a 2:16 pro final do primeiro cuarto. Marchou Sabat, ofrécese no poste alto Jordan, en defendido aí con problemas. Costas con arco, apertura. Vamos ver ese medio gancho coa esquerda. Chegou a tocar para sacar esa pelota. Xoga Obradoiro en ataque. Non respetaron ben os espazos os xogadores de Breogán. Que non o pensa, de 3 dentro. Tempo a Mau, Jordan con esa tendencia a permanecer afundido. Devolve a canasta de 3 puntos de salva arco o xogador sueco de Monbus Obradoiro. O que dicíamos, un 2-10 lanzando de 3. E agora excelente recuperación defensiva. Saíu agresivo o bloqueo directo, tapando o camiño a salva arco. Foi quen de recuperar para taponar a Jerome Jordan. 3 accións brillantísimas de Spires. Primeiro barrendo coa vasoira unha pelota no seu propio aro, logo anotando de 3 e logo unha chapa espectacular. 17-12, máis 5 Breogán. Xoga Vidal con Lofber, a piques recuperar Pozas. Lofber interior para Jordan. 4 de posesión para Breogán. Os Spires sigue moi activo nas súas accións. Xa en Lugo deu moi bons minutos para Monbus Obradoiro, e hoxe a súa estrea neste encontro de final de Copa Galicia non pode ser mellor. Un 30 pro final, 4 de posesión. E agora mal pase de Vidal nese bloqueo cego, saiu con certa ventaxa para poder finalizar en alley-oop, pero pase demasiado alto. E vai volver Belemene Romaric. Marcha Lofber. Nesta ocasión para xogar de 3, hoxe máis que nunca vai ser ese 3-4. E oportunidade tamén para Yankuba Sima, que xogador de Xirona, prácticamente para adestrar, non? Sí, por las mancaduras de Brown e de Sulemanovic, que prácticamente non están adestrando durante a semana, en de que sí que participan nos encontros de liga. Chegou este xogador internacional español en categorías inferiores e que se formou a cabalo entre o Cajoma State e St. John's na estadounidense. Pozas intimidador, interior. muy longo. Ahí está buscando esa pelota Brocianski. Boa defensa de Breogán. Sobre a Bucina, errou o lanzamento. Vidal na transición buscando a falta, topa falta Pozas. Ainda non está en bonus Obradoiro, a terceira de equipo utiliza esa falta táctica para parar a transición. Un minuto exacto, 60 segundos pro final deste primeiro cuarto da 33ª edición da Copa Galicia de baloncesto. Breogán gaña por 5, interior buscando aí a falta. Pitan ya sí. Consideran os colexiados que se deixou caer en ese momento, foi o que interrumpiu a progresión hacia o aro de Belemene. A seguinte xa serán tiros libres, apenas 59 segundos Tomás para o fin do primeiro cuarto. Aí están pasando a Mopa. 19 segundos de posesión para Breogán, que gaña 17-12. Vai poñer esa pelota en movimento Bolo Gerun. Recibiendo Sima, abriéndose Vidal, mandando desde arriba, guardando a saída de arco para o lanzamento. Velaísta recibe arco, amaga, vai buscar o lanzamento de 3. Con problemas aí para marchar no 1 para 1. Ollo, 5 de posesión, Belemene, 7 metros, atado adentro. Non é a súa especialidade, final de posesión, sen ninguna ventaxa despois do intento dun contra un de salva arco, e o taboleiro alíase co as triplas a taboleiro sempre espertan unha certa sospeita, pero volve a máxima, 12-20 máis 8 que fez Candelas Breogán. Costas agora, interior, Brocianski, moi boa xogada, falta. Con esa combinación entre pivos que Vidal interrumpe ca falta. Irá ao tiro libre o xogador de Monbus Obradoiro. Vai a liña de tiros libres Brocianski. A 27 pro final, unha posesión, e vamos ver se aínda ten tempo Obradoiro para unha segunda, despois de que ataque Breogán. Redivo preparado para volver a cancha, busca lanzamento exterior Nacho Lezcano na súa última posesión, e Vidal, que parece ter algún problema un dedo da man, está falando con Nacho Lezcano. Un golpe no pulso, estirando a man, non hai problema. Arco que conversa con Vidal. Brocianski no lanzamento, 20-13, 7 arriba Breogán.
Galicia 14, troco. Marcha o banquiño Yankuba Sima. E agora con todos os pequenos buscando un lanzamento probablemente exterior neste último ataque para Breogán. Redivo, defendido por Kylie Singler. Esta superioridade en centímetros. Vai buscar un para un, estirando a posesión. 14-13. Vidal que se vai ao recanto. 8 de posesión. Cambian ao lado da opción de bloqueo directo, final non hai. Redivo rompe un contra un e salva Arco de maneira moi intelixente. Saca esa falta despois de fintar o triple cando Vasiliadis entrou claramente co corpo. Di que estaba lanzando de dous, que estaba pisando. Exacto. Sí. A falta de Costas, pero no momento no que se produce a falta, divultó que estaba pisando, por lo tanto salva Arco. Terá só dous lanzamentos. Desfai Nacho Lezcano, troco para a situación defensiva, exacto. E Arco no lanzamento. 5 segundos quedaránlle a Obradoiro para recurtar diferenzas que están agora en 7, 21-14. E preparado tamén Lofberg. Supoño que se anota Arco irá ao banquiño. Salva Arco. Anota, vaise o banco, entra Lofberg. Probablemente as rotacións de salva Arco vayan a estar moi medidas para non sobrecargar de esforzo un xogador que leva prácticamente 2 meses sen ter minutos de competición de alto nivel. 5 segundos, presión en toda a cancha. Pepe Pozas o lanzamento. A táboa non. Acaba o primeiro cuarto. 22-14. Con esa máxima que ata en 2-3 ocasións Cafés Candelas Breogán foi quen de conseguir, de obter neste primeiro período, e as sensacións son parecidas. Se ven o partido está sendo diferente que o vivido no Pazo Universitario de Lugo. Maior control de ideas, de ritmo de Cafés Candelas Breogán, atopando ventaxas. É certo que tivo unha tripla con fortuna de Belemene, pero novamente o Obradoiro está a custar ter esas situacións de ventaxa neses sistemas longos que adoita a xogar, sobre todo para os seus tiradores. A folla de ruta de Obradoiro, coñecendo as baixas do Breogán, semella estirar o partido, levalo derradeiro cuarto, porque aí o maior fondo de armario de Obradoiro teóricamente daríalle un abano máis amplo de posibilidades ao conxunto de Moncho, pero este 22-14 é toda unha declaración de intencións por parte do conxunto de Nacho Lezcano. Sí, de momento a impronta, a primeira imaxe de partido de Cafés Candelas Breogán é moi boa, tendo tamén moitas baixas na rotación. Lembremos que os dous equipos presentan varias ausencias, pero como ben dis, esas 12 fichas que todavía mantén Obradoiro activas, porque Lasca está vestido de curto, pode darlle unha maior profundidade, poder castigar sobre todo esas segundas unidades que poda poñer nun momento dado o Breogán. Ben Simons e Jovet, como dicíamos, baixas no Obradoiro, pero o castigo do Breogán desde a pretemporada é tremendo. Agora os últimos en caer foron Kinsey e Brown, pero antes Arco, que agora volve o equipo e está facendo moi bo papel no primeiro cuarto. Uriz, Nolez, Norel, en definitiva. Creo que son en total, Tomás, ata 7 xogadores do plantel de Cafés Candelas Breogán que teñen algún tipo de doenza ou ben todavía non foron quen de vestirse de curto, como o caso de Gen Norel. O pabillón da Raña, que presenta unha, podríamos dicir, media entrada, non? Unha entrada frousa, esas fiestras FIBA, esa Supercopa en Santiago, pois levaron a data da final da Copa Galicia este 31 de outubro, mañá festivo. Iso fixo que, bueno, pois non moita xente de Lugo, de Santiago, de Marín mesmo se desprazasen, comentando con xente do Breogán, con xente do Obradoiro, pois agardaban unha maior entrada para esta gran final. Probablemente a FEGA, a Federación Galega de Baloncesto, teña que darlle unha voltiña máis ao formato. Nas dúas últimas edicións bastante longo, polo feito de intentar que todos os equipos que estaban en categoría profesional, de plata, levouro, ACB galego, estiveran a súa participación con liguiña previa, pero probablemente sexa un formato demasiado longo co calendario que se manexa actualmente no baloncesto FIBA. Comeza o segundo cuarto, 10 minutos por diante, 22-14, 8 puntos de vantaxe para Breogán. Belemene defendendo a Pepe Pozas, Costas, Vasiliadis, Singler interior. Vamos a ver como se desenvolve aí no xogo ese traballo defensivo, pois aguantando moi ben o tirón Yankuba Sima.
situación despois do descanso entre cuartos, poñendo posicionalmente unha zona que despois era defensa individual de cambios e, como ben dis, Ben Sima nese un contra un defensivo. Ataca Breogán defendendo Pozas a Sergi Vidal, buscando un lanzador, xoga interior Gerun, posteando con Brocianski, o medio gancho que ben se manexa coa esquerda, que é un factor sorpresa importante. Sí, percute ben, un xogador máis forte con máis peso que Brocianski, que todavía ten moito precorrido que na mellora do seu físico, e castiga nese un contra un novamente despois dun pase de derribo que saiu con certa ventaxa dos indirectos, e agora ven Brocianski no outro aro, un xogador de moitísima calidad, moi eficiente en todas as súas accións ofensivas no que levamos de temporada, o eslovaco de Monbus Obradoiro. Talento puro no poste baixo, un xogador que non ten un físico pois brutal para a súa estatura e para xogar interior, pero que cada vez que se move aí abaixo dá un auténtico clinic. E agora boa idea con esa porta atrás de Vidal, mal executada, mal pase de Vladimir Gerun, que non é un gran asistente, non é o seu mellor ataque de Brocianski, co cóbado Vidal na faciana de Sergi Vidal, vendeu un pouco, ademais de que existir ese contacto, e recupera a posesión que fez Candelas Breogán. Entra na cancha David Navarro. Singler que se vai ao banco, xogará pues, con dous pequenos arriba Moncho, con Costas, con Brocianski, completando o quinteto. Spires, ollo ese roubo de Pozas a Vidal, que ainda que ten posibilidade de trasladar o balón, agora o Monbus Obradoiro está adiantando liñas defensivas, presionando, aí o vemos, incluso saltando 2 contra 1, e pode ter rédito. Gerun non se atreve a lanzar de 3, prefire deixar esa bandexa. Outro 1 contra 1 de cara dos 5 de Breogán, anotou no primeiro cuarto Jerome Jordan, e agora Gerun. O cabreo de Moncho Fernández, increíble, porque son situacións que son moi difíciles de ver, e xa son 4 puntos que entrega o seu equipo. Pozas recibe de Costas, interior Brocianski, e agora teño certas dúbidas, considero colexiado que hubo máis contacto que simplemente atacar o balón, e falta do xogador catalán de Cafés Candelas Breogán, sacará de fondo Monbus Obradoiro. Bueno, moi rigurosa de antes, moi rigurosa de agora, estas cousas os árbitros sempre as miran. Falta de Sergi, Costas buscando sacar proveito do xogo interior. Aí vemos a axuda por liña de fondo, a segunda axuda de Belemene. Invertindo ese balón ao lado contrario, Navarro que non acerta, Vidal que xa está na transición, Redivo, na bandexa, pois... Tiña que finalizala. Sí. Creo que esperaba o home alto, non apareceu. Non se atreveu a dar o pase, o lobo bombeado para que Belemene pudera finalizar por riba do aro. Tivo dúbidas, ao final atopou o pase e nova canastra de Belemene, máis 10 Breogán, 28 máxima. Pozas defendido por Redivo, Navarro defendido por Belemene, Brocianski amaga o lanzamento de 3, recibe en man Pozas, 5 de posesión, Navarro ten que tirar, esgótase, vai lanzar de 2, erra, rebote Gerun. Problemas no ataque para Obradoiro. Si, de ainda non atopou unha situación de canastra de xogo neste segundo período en 3 minutos. Gerun vai recibir a man de Redivo, Vidal buscando interior, están os dous pivots no mesmo lado, vai recibir o bloqueo pola esquerda, agora pola dereita de Gerun, 3 ten que lanzar, o erro Pozas na transición. Malos espazos outra vez de Breogán, non encontra ningún tipo de ventaxa, tiro precipitado, e agora terceira de Vidal, que se equivoca claramente, un erro que un xogador veterano como el non pode cometer despois da anterior falta. Segue a discutir e a falar cos colexiados, ten que evitar meter esa man porque están sinalizando esos contactos. Mellor Obradoiro en defensa no último ataque. Entra Andrés Corral, debuta o rapaz de Estudiantes. E tamén entra Lokber e séntase Belemene. Bueno, pois a Copa Galicia nesta 33ª edición xa puso en pista 2 debutantes, a Sima e a Corral. Xoga Obradoiro, Brocianski buscando a Navarro, Costas vai lanzar de 3, non, xoga interior Brocianski con Gerun, pica no engado, meteu o corpo, falta en defensa. Fixolle mover a posición defensiva a Gerun, e aí castigou, no virá o tiro libre Brocianski novamente, que é o que está topando o camiño do aro en esas situacións de 4-60. 2-8, 1-8, 10 arriba, 6-23 pro final do segundo cuarto. Brocianski
Anota o primeiro. Ten boa man, de feito ten, aínda que non é un volume moi alto, sí que ten intentos de 3 puntos, sobre todo en posicións frontais. Vai co segundo para colocar a diferenza a favor do Breogán en máis 8. Redivo subindo o balón e alongando moito Nacho a estadía de Cristian Díaz. Mentres o marcador vai a ben, vai querer ter base aí para o último cuarto. Gerun posteando con Brocianski. Amaga o lanzamento de 2 dentro. Na anterior xogada 1 contra 1 decidiu pivotar hacia a liña de fondo, sacar o semigancho de esquerda, nesta ocasión hacia o eixo e canastra a reviravolta de Gerun. Xogador tremendamente sólido, é unha rocha no poste baixo. Está facendo un inicio de temporada, Tomás, moi bo. Si, co que poucos contaban, non? Era pois un descoñecido. Costas ten que lanzar. Rebote Breogán, que vai ampliar ou polo menos intentalo a súa diferenza de máis 10. Lodberg, que recibido de Corral, interior. Sima. Redivo. Lodberg, aí está amagando, buscando a falta de Costas. Abre novamente pro lanzamento. E triple no primeiro intento de Corral. Pois liberado na esquina, máis 13, pon a máxima. Chegar e bicar o Santo. Máis 13, 3-3, 2-0. Xoga Obradoiro, que está tendo moitos problemas en ataque. E tamén para frear os lanzamentos exteriores de Breogán. Navarro, Costas. Buscando o lanzamento. E agora falta de Lodberg. Non viu esa situación na que Spires quedara completamente só debaixo do aro, porque Jakuba Siva atacou moitísimo o bloqueo directo pensando que había cambio defensivo. Non se produxo, na recuperación unha mágoa, porque ese pase era canastra sinxela para Momus Obradoiro, que volverá á liña de tiro libre, que é onde está sumando neste segundo período sobre todo. Nacho Lezcano, que lle dá descanso a Gerun. Costas, Basiliades no lanzamento libre. Anota o primeiro. E voltou a pista Jordan por Gerun. Xogo interior do Breogán aí con Sima e Jordan. Spires, Brocianski no Obradoiro. Agora presión en toda a cancha de Navarro e Pozas, tratando de desgastar os bases ante ausencia de Svetkovic. Redivo Sima. Vai deixar o medio gancho, que gran movimento do ex do Manresa. Es para o encontro Moncho Fernández, porque Breogán sigue moi cómodo na pista, topando solucións ofensivas prácticamente en todos os ataques. E 22-35, máis 13 a diferencia do Cafés Candelas Breogán, a falta de 4-39. Pois este non era o guión establecido, non? Dá a sensación de que Obradoiro, que era o equipo que máis tiña a sensación de que ia pelexar por esta edición da Copa Galicia, que máis ia ou que menos ia a reservar de cara ao partido de Liga Endesa, porque ten a Gasa Llobet a todos os seus xogadores en boas condicións. Pois está sendo superado por un Breogán con 8 xogadores, con moitas baixas, no que tampouco está participando Svetkovic, con 2 bases que están improvisando ou tratando de paliar a ausencia de Cristian Díaz con esas 2 faltas. En definitiva, a pedir de boca todo para o conxunto de Nacho Lezcano, que gaña 35-22 a 4-39 pro final do segundo cuarto. De feito, o preocupante para Momus e Obradoiro, que estáse a repetir certo guión que se viu apenas fai 4 días en Lugo. Moitos problemas para topar tiros en ataques posicionais. Están esgotando posesións, pero non encontran ventaxas. Tampouco terminan de ler ben as situacións defensivas de cambio de Breogán. Estánse mantendo en anotación dentro do tiro libre neste segundo período, Tomás, porque estalles a custar moito ter ritmo ofensivo novamente na noite de hoxe en Marín. Spires, Brocianski, Pozas, Costas, Basiliades, David Navarro, quinteto de Obradoiro, con Andrés Corral, con Redivo, con Sima, con Lodberg e con Jordan. Xogan estes 4:30 pro final do segundo cuarto. Os quintetos de Obradoiro e Breogán. Pozas, Costas, amaga de 3, estaba pisando, saca falta de Jordan. Uso das mans, co antebrazo, contacta para que non poda continuar na penetración. Estaba en bonus Breogán. Irá ao tiro libre o xogador grego. 2 para Costas.
E segunda falta de Jerome Jordan. 3 Vidal, 2 Cristian Díaz, 2 Jordan. Que a rotación tan curta, eso pode ser un problema engadido para os de Nacho Lezcano. Anota Costas o primeiro. Vai co segundo. O tirador grego de Obradoiro. Anota tamén o segundo. Agora a presión en toda a cancha de Obradoiro. Pozas cara a cara con Corral. E Navarro defendendo a Redivo. Jordan. Abríndose o argentino. Agarda a aparición del Olver interior para Jordan, que bo xogo en 3 pivots. Moi boa lectura de Jerome Jordan. No tramo final de posesión cambiaron os indirectos ca saída de Olver, atoparon o corta hacia o de Jordan, que leu moi ben a rotación defensiva de Obradoiro e deixou unha canastra sinxela para Yacuba Sima, que está facendo uns bons minutos aquí en Marín de momento. E toda a paciencia que está tendo Breogán en ataque é a paciencia que lle está faltando a Obradoiro, que a primeira oportunidade lanza de 3 precipitados en rebote. Agora Jordan busca falta, non hai nada. 8 de posesión para Breogán. Tapón e o rexeite pega no xeonllo de Brosianski e quedan 8 segundos, como ben dis, no saque de fondo. Máis cambios en Cafés Candelas Breogán. Volven Melemene, posición 4 nesta ocasión, e Salvarco, segunda rotación para el no encontro de hoxe. Tamén no Obradoiro marcha Spires. Entra novamente Hilason. 8 de posesión Jordan. Vai buscar un tirador, Sai Corral, defendido por Pozas. No lado contrario está Arco. Agora boa lectura defensiva de Pozas, Navarro. Excelente o esforzo defensivo de Lofberg. Despois da perda de balón, un bo balance. Corral é capaz de dificultar a penetración parando lixeiramente o balón. E Lofberg, con ese esforzo de recuperación defensiva, tapona. 3-28. 3-7-2-4. Cómoda vantaxe desde o primeiro minuto para Breogán. Obradoiro tratando de recurtar diferenzas. Pozas buscando interior a Brocianski. Falta de Arco. Irá ao tiro libre David Navarro. Pois é o que está mantendo no partido a Obradoiro. Os tiros libres, esas faltas. Creo que xa son 10 tiros libres, 8 ou 10 tiros libres, falo de memoria, de Mombús Obradoiro nos 7 minutos que levamos xogados de segundo período. E por aí pode ser unha baza moi interesante para Obradoiro de cara ao último cuarto, pero para que as faltas ou o castigo das faltas teñan o seu efecto, hai que irse achegando e estar con opcións nos últimos 10 minutos. De momento, agora mesmo serve para manter máis ou menos a súa presenza en partido, porque non está tendo, como dicía, ritmo ofensivo, non está atinado de cara ao aro. 11 arriba Breogán, xoga Andrés Corral subindo esa pelota, defendido por Pepe Pozas, dirixindo as operacións o base do conxunto vinculado do Breogán de Lugo, do Estudiantes. Andrés Corral recibe a man de Jerome Jordan. Vai buscar aí o fly, o pase, asistencia, unha tripla, unha asistencia, un balón perdido, en definitiva, con moita participación e sen enrugarse o rapaz do Breogán. Non, esta situación de bloqueo directo, pase semellaba algo frouxiño, pero non houve nadie que saltara por el, agás Jerome Jordan, que finalizou. Navarro. 8 puntos para el, máximo do partido, Jerome Jordan. Busca interior, boa defensa de Breogán, 6 de posesión, Pozas vai ter que lanzar, vai ser de 3, sí, é de 3, Pozas, dentro. Quedouse na situación de bloqueo directo Corral e castigou no Pozas, que agora está a pechar el soco ca liña lateral, rectificou a tempo. 3-9-2-9, máis 10 para Breogán, Arco amaga, recibe o bloqueo, abre para Jordan, e de 2 non se atreve. Boa, é tremendo mate de Jordan xogando outra vez un contra un dende 6 metros sobre bote de cara a esquerdas, e Clinason non foi quen de frealo, e xa hai triple cambio no banco de Mombús Obradoiro. Cada acción unha idea nova para cambiar o quinteto de Moncho Fernández. O cabreo de Moncho importante, interior agora, bo pase, e agora con comodidade, iso sí, Hilason. Con dúas faltas, Jordan non pode ser agresivo para tentar de empurrar un chisquín e non permitir que gañara o centro tan fácil, e sobre o hombro esquerdo anota. E agora canastra de Lofberg, con Breiro contactando no peito de Clinason, un intimidador para xerar un poquinho máis de espazo e anotar nunca man esquerda, pero sí con esa semibandexa.
Brocianski na man a Pozas, agora en superioridade. O lanzamento de 3, Ops dentro, a base de triplas, está Obradoiro recurtando. Volveuse a quedar Corral nesa situación de bloqueo. Está a ter máis problemas atrás e agora perda de balón do novo xogador que lle permite unha situación de contraataque. Gastou unha falta de Arco. Arco, non hai opción de 2+1. 4-3-3-4. E posibilidade de acabar moi preto no tempo de Lecer, cando hai tempo morto agora de Moncho. Xa estaba, no, é de Nacho Lezcano. Creo que para curtar un pouquiño esta situación de un par de perdas, de un par de situacións comunicativas atrás que lle costaron ou lle poden costar un parcial a favor a Monbus Obradoiro, e tamén para dar entrada a Cristian Díaz, que se estaba preparando. Moi enfadado Moncho cos seus xogadores, pero pouco a pouco esas broncas van surtindo efecto, e sobre todo hai máis intensidade, e o que está volvendo a chegar a Obradoiro é o acerto nos lanzamentos de 3. Sí, atoparon dúas triplas en dúas situacións nas que buscaron castigar un pouco a defensa do eslabón máis feble da cadea de Breogán, que o rapaz vinculado, que debuta, que é a súa estrea hoxe co Cafés Candelas Breogán, e por aí atopou esa pequena vía, despois tamén presionando a subida de balón cunha perda ao seu favor. Pois vamos ver como transcurre este minuto en 13 segundos. 43 Breogán, 34 Obradoiro. Remata o tempo morto. E Obradoiro intentando meterse novamente nun partido no que o Breogán está a un moi bo nivel a pesar das numerosas baixas que ten. Ainda que Obradoiro, pois, tamén esas ausencias importantes de Ben Simmons, de Llobet. O máis preocupante para a Liga Endesa será esa de Llobet, esa rotura de febras no... Pode ser 2-3 semanas o mesmo tempo de baixa que estará Kinsey, pero Llobet estaba a ser un xogador moi sólido. E Moncho traballándose aí tamén abultou a Rial e a Martínez. Ops no lanzamento libre. 4-3-3-4, un 13 pro final. Anota o primeiro. A diferenza en 8. Vai co segundo, pode colocarse Obradoiro a 7 puntos de Breogán. Anota tamén o segundo. Creo que o parcial é 2-8 a favor dos de Moncho toda a Fernández. cancha de Obradoiro, que empeza a dar os seus froitos. Cristian Díaz volve a cancha para dirigir as operacións do Breogán no minuto que queda antes do descanso. Boa defensa de Ops sobre Lodberg. Jordan, Arco de 3. Que saca falta de David Navarro. Sí, que chegou tarde. Haberá lanzamentos libres para Salva Arco. Gran nova para Breogán, a recuperación de Salva Arco despois dun período afastado das canchas por esa mancadura. En xeral é boa nova, en particular sobre todo pensando no seguinte compromiso en Murcia, porque tiña un efectivo menos que a lesión de Tarek Kinsey, e polo menos así mantén a situación na que xa se atopaba. E que vaya compromisos teñen Breogán e Obra esta fin de semana con Guipúzcoa e Murcia. UCAN e GBC. En definitiva, vamos ver cómo transcorren estes últimos 50 segundos do segundo cuarto. 4-6-3-6, de novo a diferenza en máis 10. Brocianski que controla o lanzamento liberado de Pozas, e de 3 non erra. Salva Arco no rebote, Cristian Díaz na transición. Ven, aí está o Manicho conducindo ese balón, ten que aguantar. Presiona Navarro a piques de roubarlle a pelota ao Canario. 14 de posesión para Breogán. Estirando o ataque Cristian Díaz. O lanzamento é de 2 non interior para Jordan. Novo mate de Jeron Jordan. Como está Jeron Jordan? Moito bote de Cristian Díaz, pero foi quen de atopar unha solución ofensiva despois de penetrar, e recupera un +12 Cafés Candelas Breogán, última posesión do encontro. 13 segundos de posesión. Ops recibe o bloqueo del Liasson. Vai lanzar o alemán de 2 dentro. E unha última posesión. Arco, falta. Pois vai erro de Brocianski. No, porque non está en bonus, Tomás.
entonces para a posibilidade de transición. Ao final é unha posesión máis porque o Obradoiro non esgotou os segundos que quedaban no crono. Agora lle das tempo a Breogán a armar unha xogada, doutro xeito prácticamente tiña que lanzar de 9 metros. Sí, é outra forma de velo, outra posibilidade, pero creo que Moncho prefire, de feito está facendo cambios para axustar quintetos. 2.22 para remate. Redivo vai lanzar de 3. Non anota o argentino. 4-8, 3-8. Cando mellor parecía que estaba o Obradoiro a piques de se meter no partido, colocouse a 7, volve a diferenza de máis 10. Sí, Breogán, despois do tempo morto de Nacho Lezcano, foi quen de refacer as súas ideas ofensivas. Atopou novamente a Jordan, sacou 3 tiros libres de salva arco, foi quen de curtar o parcial ofensivo do Obradoiro e manter ese máis 10, que eu creo que fai xustiza o que se viu na primeira parte de encontro. Tempo de lecer na raña, 33ª edición da Copa Galicia de baloncesto. De momento, logo de 2 cuartos, Breogán 4-8, Obradoiro 3-8. Está a piques de principiar a segunda metade no pabillón da Raña nesta 33ª edición da Copa Galicia de baloncesto. Tempo para repasar cun especialista como Edgar Paz os números, as estatísticas. Entendo que boas no Breogán, non tan boas no Obradoiro. No, a loita polo rebote está claramente condicionada polas excelentes porcentaxes que está a manexar Cafés Candelas Breogán. 75% en lanzamentos de 2, 50% en lanzamentos de 3 moi seleccionados, 4 de 8 e un 100% en tiros libres. É un equipo que lembremos que en Liga está por debaixo do 70% de acerto, e con esas porcentaxes, pois, lóxicamente, Monbus Obradoiro vai non ter moito máis difícil, porque o seu tino non é malo. De feito, teñen 14 tiros libres lanzados, 14 anotados, máis da dobla de lanzamentos intentados dentro do 460 polo equipo de Moncho Fernández, que é claramente un factor que está a soster o seu conxunto. E logo despois as canastras asistidas, 7 de Cafés Candelas Breogán. Pois no que pode ser debullar un pouco o terceiro cuarto e o derradeiro cuarto para Breogán aguantar o máximo posible a Cristian Díaz, que non se cargue de faltas. No Obradoiro teñen que empezar a aparecer os tiradores, ten que empezar a aparecer Costas, Sabat, a xente do perímetro para intentar facer dano e abrir un pouco a defensa. Sí, Agas Obst, que ten só 2 erros nos seus lanzamentos e con 13 puntos é o máximo anotador non só de Monbus Obradoiro, senón tamén do encontro, e necesita que haxa alguén máis que poda darlle un pouquiño de opción ofensiva e sobre todo traballar atrás. Necesita baixar esas porcentaxes para ter máis opcións. Bueno, vemos a De Zeub, que non tiña moita participación logo da súa entrada no quinteto inicial. Está Spires, está Ops, está Kyle Singler, está Albert Sabat dirixindo as operacións de Obradoiro, Redivo, Cristian, está tamén no Breogán Belemene con Jordan e Gerún. Comeza este terceiro cuarto, 4-8, 3-8, 10 arriba Breogán e posesión. Cristian Díaz. Repiten o inicio de partido con esa situación de indirectos para conseguir unha situación poste baixo e sacan unha falta. Vai poñer a pelota en movimento. De Kyle Singler, a segunda. Cristian Díaz ofrécese Belemene, recibe Jordan, pasa Cristian, vai xogar Jordan un para un, posteando, agora queda sen bote Cristian, 9 de posesión, vai buscar a Ops, o lanzamento de 2, erra, rebote Sabat. Ten que atarse Ops a zapatilla e ten que pasar campo Sabat, xa está en campo contrario, agora entra para facer o 2 contra 1. Sí, e aí xa está o xermano incorporándose ao ataque porque quedara na súa propia canastra, atando a zapatilla. Spikes, bloqueo directo, non continúa, volve a ofrecerlle un bloqueo, agora sí, intentando deixar ese gancho dentro. 5 puntos para Internacional sueco. Spikes anotou coa esquerda, colocando Obradoiro a 8. Redivo, Cristian, bloqueo directo de Gerún, continuación de Gerún, falta de ataque. Gerún. E clara, movimento defensivo de Spires, desplazamento lateral e impacta con Breiro. Falta clara do ucraíno de Breogán.
8:50 pro final do terceiro e agora roubo valor de Redivo. Cristian, a bandesa cómoda. E outra canasta de alta porcentaxe, nesta ocasión da defensa. Sigue aumentando a intensidade e levantando liñas Cafés Candelas Brogan. E Albert Sabat, que non está tendo rendemento da pasada campaña, que foi un base importante no Obradoiro. De feito, Pepe Pozas parece claramente asentado como titular e outra perda máis de Belemene, pero a frecha de posesión é favorable a Monbus Obradoiro, por tanto mantén a posibilidade de atacar con 5 segundos só no reloxo de posesión. Tomás. Pois vamos ver a pizarra agora, o movimento para un ataque curto de tan só 5 segundos, a 8:27 pro final do terceiro cuarto. Hai que pasar a Mopa e vai poñer ese balón en movimento Albert Sabat. Vamos ver a pizarra de Moncho para 5 segundos. Vai sair interior Spires, falta. Pois bo movimento. É unha situación na que no mesmo movimento teñen unha opción para salir a tirar un pequeno e despois poñen un bloqueo cego para que o xogador que pon ese primeiro indirecto poda ir hacia o aro. Atopou esa ventaxa e Brogan gasta unha falta, 14 segundos. Volverá a sacar de fondo Monbus Obradoiro. Terceira de Jerome Jordan, importante esta falta. De feito xa está Sima preparado. 14 agora de posesión, Ops, Sabat, interior para Ceu, non, sale Singler, o lanzamento de 3, liberado, contra o taboleiro, rebote, falta de Belemene. Nesa pelexa polo rebote ofensivo-defensivo de Ceu, tiña posición ganada e gasta unha falta máis Brogan. 8:20 pro final do terceiro cuarto, mantense esa renda de máis 10 pro conxunto lucense. Spires, defendido por Sima, interior, Singler, que ven agora aproveitando. Nova falta, xa van 4 en apenas 2 minutos de xogo. Brogan está en bonus, está un chisco máis agresivo Monbus Obradoiro, aproveitando esos contactos. Terceira de Cristian Díaz, novo problema. Todo apunta a que o derradeiro cuarto vai ser un auténtico calvario no que a falta se refire para Breogán. O lanzamento do alemán Ops, no rebote Sima, na transición Redivo, conducindo aí o ataque defendido por Sabat, abrindo Gerun, Cristian, Naman, buscando a saída de Belemene. Con problemas agora, están descolocados nese sistema os xogadores breoganistas. Vai xogar interior con Belemene, defendido por Kai Singler, posteando na axuda Ops, o lanzamento exterior. Queda sen tempo, ten que lanzar de 3, non, rebote Singler. Poucas ideas, mal pase de Belemene, que devolveu esa situación de xogo interior aos pés de Cristian Díaz. E ollo que Ops volve a quedar atrás. E agora falta en ataque do xogador norteamericano nunha situación parecida a de Gerun, e mantense o 40-50 no marcador. Terceira do xogador do Oklahoma City Thunder. Podemos ver que un xogador quede 2 veces atrancado na súa canastra sen poder atacar porque tiña que atar a zapatilla. E mentres ataba a zapatilla, Ops cometía falta en ataque o seu compañeiro. 50-40, atrancados neses guarismos os dous equipos. 7:30 pro final do terceiro cuarto. Xoga Cristian Díaz, o canario defendido polo catalán Albert Sabat. Sae ao poste alto Belemene, recibe Redivo, buscando unha posición de lanzamento. Desde posesión, Cristian, que ven que listo de Ceu, vai o belga, vai machacar. Aí está o mate de Ceu para colocar a vantaxe en máis 8 Breogán. Equivoca o pase Cristian Díaz, que nesa situación de semicego que xoga Breogán, Redivo vai se situar case en 45 grados, no? De Ceu leu ben a situación, atacou a liña de pase, roubou e canastra sinxela. E agora Erun saca a falta e irá a liña de tiros libres. Lembremos que Brogan vai xogar 8 minutos deste terceiro cuarto en bonus. Obradoiro xa lanzou 14 lanzamentos dende a liña de personal. O descanso pode ser unha vía de anotación. Terceira tamén de Ceu. Cada vez que o balón pasa polas manos de Gerun, hai algo interesante. Saca unha falta, ou postea, ou anota. Xogador que está aportando moitísimas cousas nesta final da Copa Galicia ao seu equipo, como no resto dos partidos da Liga Endesa. Anota o primeiro Gerun, 6:53 por final.
Anota tamén o segundo. Incluso os tiros libres, que non son o seu forte. A ausencia de Norel permitiulle atacar o inicio de temporada como 5 titular de Breogán. Está moi asentado. E agora con Jordan facendo unha parella moi productiva para o equipo de Nacho Lezcano. E ollo, terceiro, cuarto, 6:50 pro final. Sai a cancha Kendall Stephens, o norteamericano. Xoga Sabat. Obst. Sabat. O bloqueo de Spires. Aí está de Ceu, interior, Stephens. E de dous. Dentro, que mantén este xogador. É un puro especialista no lanzamento exterior. Na NCA prácticamente o 80% dos seus lanzamentos eran de 3 puntos, aínda adaptándose ao baloncesto profesional e o complexo que é o baloncesto tamén de Moncho Fernández, perdón. Díaz con Deceu intentando sacar a falta, 6 de posesión. Redivo deixando ese fly para Guerun de 2. Pues outro pase bombeado, outro lob que nadie ataca, non hai ningún corpo que se interpoña na acción de Guerun e anota outros 2 puntos máis. Stephens, defendido por Salva Arco. Sabat, defendido por Redivo, ofrece o bloqueo Spires, continúa Spires, defendido por Sima. Stephens, interior, Spires, que bo pase. Que tremendo tapón de Vladimir Guerun. De novo Bolo Guerun participando cunha acción positiva pro seu equipo. E agora como está en bonus aínda, quedalle. Esta era a última que podía gastar Mombus Obradoiro e decide para a transición, donde quizáis Cristian Díaz tiña xa o pase para Guerun. O mellor non quiso dalo por estar demasiado afastado e poder cometer unha violación de pasos e sacou esa falta. Volve Lovberg, marcha Redivo. Buscando bloqueo para a saída de Cristian. Con problemas vai recibir o base canario defendido por Sabat. Guerun, Arco. Lovberg, interior para Sima con Spires, e de 3, non, rebote, Ops. Na transición Obradoiro, bloqueo e agora e falta en ataque. Creo que máis erro de Ops, que colle esa situación de bloqueo directo, de xogar chegando, que busca Mombus Obradoiro, cando Deceo aínda non ten ben fixada a súa posición para poñer ese bloqueo. Ten que agardar un chisquiño máis o internacional xermano. E a cuarta do belga de Mombus Obradoiro, entra Brociansky no seu lugar. Deceu o banquiño, enfado tremendo de Moncho Fernández. Logo pediu desculpas ao colexiado. Aceptadas as desculpas. 5-4, 4-4, 5-20 pro final. Salva Arco, de 3, non. Rebote Spires. Sabat en transición Obradoiro. Correndo Brociansky. Spires, bloqueo. Agora legal Ops. De novo bloqueo para o lanzamento do xermano. Decide cambiar Breogán. Interior. Spires con Lovberg en superioridade. Aí está. E tapón de Sima, que eu creo que chega a tocar lixeiramente ese lanzamento de Spires. Arco. Y de Guerun aguanta. Difícil de mover a esa rocha. Falta de Sabat. Ese man a man intenta ser agresivo Sabat, pasalo por riba, comete a falta, irá o tiro libre Vladimir Guerun. Trocos no Obradoiro, volve Linansson, volve Pozas, marcha Sabat. Perdón, a falta final foi sobre Johan Lovberg. Sí, vai ter 2 lanzamentos libres. O aleiro breoganista erra o primeiro. Que se volve a estar pelexado co aro no lanzamento exterior. Fixo unha boa rotación os 2 minutos no partido de Liga. Anotou esa primeira tripla con o chorando e a partir de aí problemas co lanzamento exterior. Agora anota o segundo. 4-45. Mantén Breogán as diferenzas. En máis 11. 4-4-5-5. Stephens con Brociansky. Cara a cara defendendo Cristian Díaz a Ops. E agora outro mal pase nese man a man e roubo de Cafés Candelas Breogán. Que gran defensa do cadro lucense. Cristian na transición. Cristian Díaz atraendo a defensa nesa transición. Non paran balón. Pozas non pode gastar a falta porque serían tiros libres. E fantástico Guerun correndo
a pista polo carril central para finalizar, recupera a máxima 44-57 e Obradoiro, que tampouco está castigando situación de bonus de Breogán, volve a ter dificultades dentro do lanzamento dende a esquina curta de Stephens e parcial favorable para os de Nacho Lezcano. Para mí unha das sorpresas da Liga Endesa nestas primeiras jornadas, Gerun. Claramente, era o que falábamos antes, a ausencia de Norel provoca que teña que asumir máis protagonismo e está a facer de maneira clara e sobre todo de maneira moi productiva para os intereses de Breogán, pelexeando defensivamente, atacando o rebote ofensivo e todas esas opcións nun rango de 2-3 metros do aro, sendo capaz de finalizarlas con bastante éxito. De feito, está anotando neste terceiro período, mantendo sobre todo a Breogán. Sí, sostendo o equipo aí con 12 puntos, tamén Jeron Jordan 12 puntos. Os dous xogadores interiores do Breogán. Nos exteriores Salva Arco con 8, unha tripla, 3 lanzamentos de tiro libre e unha canastra de 2 para o capitán de Cafés Candelas Breogán. Andreas Obst, o xermano e o máximo 13, sí, anotador do Obradoiro con 13 puntos. Ningún dos seus compañeiros chega aos dobles dígitos. De momento, xermano Andreas Obst, sobre todo vivindo dese primeiro cuarto sensacional que realizou o aleiro alemán do Obradoiro. Tras tempo morto volven a debuxar unha posible zona, cambian a individual, veremos tamén en situacións de bloqueos. Aí está o bloqueo e continuación Pozas. Casi mal pase, moi atrás, quedou Brocianski que rectificou. Con Gerun. E taponazo de Jakub Sima. Brocianski non é quen de mover a Gerun, puro cemento nesa situación de poste baixo, e Sima intimidando nesa axuda. Cristian Díaz, interior Gerun. E agora mal lanzamento, el necesita máis tempo para xogar en poste baixo e máis preto do aro. Esas reviravoltas ou situacións de fadeaway non son as boas para Gerun. Un xogador, ademais, que manexa perfectamente as dúas mans e que adoita deixar estas canastras coa man esquerda. Pozas de 2, perfecto agora o base malagueño. Castigando que Sima quedou moi afundido nesa situación de bloqueo directo, non saiu o seu camiño, castigou dende a media distancia. E agora falta en ataque de Arco, queren xogar unha situación de primeiro bloqueo entre pequenos directo para despois coller Arco ese semicego, que os adestradores solen chamar Fred Screen, e poder ter un tiro liberado, pero xa cometeu a infracción. Terceira tamén de Salva Arco no Cafés Candelas Breogán, Jordan, Díaz, Arco e Vidal, que non xogou ata este intre de cometer a terceira falta. Volve Navarro, bo partido de Pepe Pozas, con moita incidencia no xogo, ademais anotando esa tripla nun momento delicado pro seu equipo. Agora David Navarro buscando a saída de Stephens pro lanzamento, gran defensa de Gerun, que o mesmo defende un 5 que un 2. Aí está Brocianski interior con Arco, como el pase magnífico, e agora é adicional. Está mal posicionado Sima, porque a idea que ten nesas situacións de situación de emparellamento grande pequeno en poste baixo, Arco ten que dar un pouquiño máis a liña de fondo, que por onde soe chegar a axuda. Sima quedouse nun camiño intermedio e Gilneson é moi grande, toma, son 2-16, moi difícil taponalo. 9 de diferenza a favor do Breogán. Inason anota para colocar o seu equipo a 8, 5, 7, 4, 9. Presiona Pozas en toda a cancha, sube a pelota con algunha dificultade Sergi Vidal. Cristian Díaz está no banquiño, volverá Redivo, pedía falta Pozas por ese desplazamento cocóbado. Arco buscándose unha posición para lanzar, menos de 10 segundos de posesión para Breogán, de 3, Arco, non, rebote Iliason, momento delicado do Breogán, que pode ver como Obradoiro se anota aquí. Falta de Arco, porque correu moi ben Brocianski a pista, tendo unha primeira ventaxa. Casi foi o mellor que lle puido pasar, porque e gastou a falta, irá o tiro libre. E no ataque anterior, defensas de cambios a 3 incluso de Mombus Obradoiro. Arco cun bote de retroceso tenta sacar a Brocianski para atacalo, pero ten que irlle o bote, non sobre o lanzamento. Cuarta do capitán de Cafés Candelas Breogán, vais ao banco. A acción posterior estaba xa invalidada, pero Stephens anotou de 3, evidentemente o que vale a falta. Exacto, dentro tempo morto de Moncho Fernández, parcial aberto de Obradoiro, que está a 6, 5-7, 5-1. Xoga Vidal, subindo esa pelota, defendido por Pozas. Redivo defendido por Navarro.
De novo Vidal. Interior pedindo aí Belemene para a superioridade con Pozas, e de dous dentro. Canastón de Romaric Belemene nesa situación de poste baixo, alonxándose do aro nesa media volta en suspensión. Xogador que está medrando moitísimo, un físico espectacular. Pozas de dous, listo Pozas, que ben o fixo, como aguantou, sangue frío para non meterlle a pelota na continuación ao pivote porque estaba ben defendido. Sí, na mesma situación, Sima afundido, Redivo non recupera o seu par, media distancia sin xelo. A 6 novamente, 5-9-5-3, Belemene, falta de Brocianski. En posición 4, moito máis rápido que el, atacando sobre bote, Manforte dereita, e irá o tiro libre con Goleño, formado na canteira de Unicaja, onde coincidiu precisamente con Pepe Pozas. Sí, estabanse saudando agora e antes do partido. Vai Romaric, Belemene, erra o primeiro lanzamento. Un 40 para o final do terceiro cuarto, 5-9-5-3. Vai co segundo. Preparado Spice para entrar no Obradoiro. Erra o segundo, rebote Linason, Pozas na transición. Dos erros de Belemene, un de Lovber, outro de Herun nos últimos 6 lanzamentos de tiro libre de Breogán. Breogán que está xogando sen Sulejmanovic e sen Svetkovic. E sen Brown. Pero de Brown máis ou menos tiñamos novas de que non ia contar con él. Ollo, lanzamento é de 3. Anota Breogán para levar o seu marcador ata os 62 puntos. 5 puntos consecutivos de Belemene, protagonismo nas últimas 3 posesións ofensivas de Breogán para él. Brocianski, Pozas. Desde posesión para Obradoiro, que bo pase de Pozas, o machaque de Linason. Na defensa de cambios de Breogán, mala comunicación, bo corte de Linason, e como ben dis, excelente lectura ofensiva de Brocianski, perdón, de Pozas. Lovber posteando con Stephens. E agora unha perda completamente evitable. Sí, foi buscando aí unha situación, creo que para querer de postear a Stephens directamente, gastando moito bote. Evitable, moi evitable, mala decisión de Lovber. 40 segundos, 6-2, 5-5. 7 puntos de vantaxe para Breogán, ataca Obradoiro. Bo partido de Pepe Pozas. Stephens, Amán, vai recibir o bloqueo, continúa. No, e agora falta de Belemene. Falta de Belemene. Uso das mans, tiros libres. Está dirixindo moi ben o seu equipo, Pepe Pozas. E Breogán nun segundo cuarto de menor anotación, con máis problemas, tamén moitos problemas cas faltas, aguantando tirón ata o momento. E o segundo xogador que chega os dobres guarismos, 10 puntos. O base malagueño do Obradoiro, Pepe Pozas, con 13 está Obst. 11 xa para Pepe Pozas, presión do Obradoiro en toda a cancha, dificultando a suba de balón de Sergi Vidal, defendido por Stephens. Apenas 2 segundos de diferenza entre o crono de final de cuarto e de final de posesión. Prácticamente a última. 10 de posesión, Redivo aguantando, estirando, esperando. O Clarexado vai medir a Navarro, aguanta Redivo, que deixa unha bandexa ben bonita, pero ineficaz. Creo tamén no lanzamento. 6-2-5-7. Se non me corrixes, Tomás, que Redivo non anotou lanzamentos de campo. O descanso levaba 0 puntos, non lembro ningún neste terceiro período. Eu non teño contabilizado ningún, desde logo, do argentino, que está pois desgastándose moito en defensa e sobre todo tamén desgastándose moito en pasar de cancha propia a cancha rival, a presión constante cada vez que Cristian Díaz vai ao banquiño. Sufren moito Vidal, Redivo, e agora supoño que nesta segunda metade non vai contar moito Nacho Lezcano con Andrés Corral, que anotou unha tripla de unha asistencia. Logo tamén notou que vendo o equipo vencellado e que este tipo de partidos son xa cousa maior. Si, o alto nivel, buscaron
a febleza defensiva que podía ter Breogán nese momento na pista, castigaran un parcial 5-0 Obradoiro naquel intre. Que, por certo, Andrés Corral é o fillo do mítico adestrador lucense Xoan Corral. Adestrador do Ensino, nunha das súas mellores épocas. E o que falábamos deste encontro, Obradoiro un pouquiño mellor ofensivamente, Breogán aguantando nunha situación complexa por tema de faltas, por un menor acerto, baixada de porcentaxes, que era o que falábamos que Obradoiro tiña que buscar para ter máis opcións no encontro. E veremos tamén a nivel físico estes 10 últimos minutos, sobre todo do lado de Cafés Candelas Breogán, se fan moi longos ou non. Remata o tempo morto neste terceiro cuarto. Vamos con 10 minutos por diante para coñecer a este gañador da 33ª edición da Copa Galicia de baloncesto. Rematou este período de lecer. Tanto Moncho como Nacho tiveron tempo de falarlles os seus xogadores. 6-2, 5-7. Esa diferenza que estaba en máis 10 para Breogán está en máis 5. O Breogán cargado de faltas e por riba no taboleiro de marcas. Obradoiro buscando a remonta culminar o seu traballo neste último cuarto. 10 minutos por diante. Xoga Vidal, defendido por Stephens. Continúa a defensa individual de Obradoiro. Redivo, quédase sen bote. Guerún, desde posesión, vai postear, vai buscar o seu sitio dentro da zona. Saca falta. Gastou a falta de Spires. E Redivo non está a ter moita confianza, porque nese rizo ten posibilidade, ben para atacar ou ben para lanzar en de media distancia, gasta un bote que lle fai perder a ventaxa e despois no aire xa está obligado a pasar en salto, metendo nun compromiso a Guerún, que reacciona ben e pode ir ao tiro libre de novo. O Moncho, que prácticamente vai a campo contrario a falar con Navarro, quere explicarlle claramente como hai que defender ese tipo de situacións a David Navarro, que acompaña na parte de retagarda a Pozas. Redivo e Cristian Díaz no Breogán. 14 puntos para Guerún, máximo anotador de encontro, Tomás. E agora en toda a cancha a defensa individual do Breogán. Xoga David Navarro, Spires, Pozas. 9:32 pro final, 6-4, 5-7. Ollo a escordadura de Redivo, que parece que se puido facer dano aí nesa defensa. Anota perfectamente Pepe Pozas. E ollo que segue mancado Lucio Redivo. Eu creo que nunha mala pisada escordouse o nocello. Debeu esvarar. Sí. Agardemos que non sexa nada, porque Cafés Candelas Breogán, que a sorte que está a ter coas lesións. Teño a sensación de que unha escordadura no nocello esquerdo. Ou no xeonllo igual. Non sei, está se levando a man, está enfadadísimo. Un xogador que no verán timo problemas tamén musculares nos aductores. Pois vamos a ver se non é nada. Vidal para Cristian, é de 3, o lanzamento é rebote Stephens. 6-4, 5-9 a diferenza de máis 5. Menos de 9 minutos pro final. Posteando con Vidal, por aí ten vantaxe, anota. E continúa a reducir a diferenza Monbús Obradoiro, xa son 3 puntos únicamente os que mantén Cafés Candelas Breogán. Era un pouco a folla de ruta, non? Ir aguantando, ir desgastando ata este último cuarto. E vamos ver se culmina a remonta Obradoiro ou mantén a vantaxe Breogán. Amaga de 3 Cristian, lanza de 2, pega contra o canto, rebote Jordan, falta. E falta de Clinason. Pudo ter sido tapón, os colexiados non interpretan así. E Cristian Díaz, que despois de errar o lanzamento de 3 puntos dende a mesma esquina, finte prácticamente, esgota a posesión, o rebote ofensivo salvou a posibilidade de anotar dun Jerome Jordan, que os problemas de faltas mandaron o banco no terceiro período e mantén eses 12 puntos que leva dende o descanso. Outro dos xogadores con moitísima incidencia no xogo, Jerome Jordan, agora na liña de tiros libres. A 8:28 pro final da Copa Galicia. 6-4, 6-1. Erra o primeiro Jerome Jordan. Vai co segundo, pode colocarse
con máis 4 Breogán. Aí está o lanzamento, 6-5, 6-1. E o Obradoiro continúa sen erro dentro da liña de tiro libre ao final do terceiro período, 19 de 19. E agora sí que zona impar, un 2-2 ou 3-2 con Lofber en punta, e agora Cristian Díaz tarda moito nesa comunicación do corte dende lado forte. E outra nova visita a liña de tiros libres de Monbus Obradoiro, cuarta do base canario de Cafés Candelas Breogán. Movimento polo libro. Si pasar e cortar, sí. Mala comunicación na de persegue ese corte do xogador belga, que erra o primeiro lanzamento. Na 3-2, non había ninguén no medio, non acompañaron o corte, sacou a falta. Vai de Ceum, o belga. Un novo lanzamento dentro. E haberá un novo troco. Volve Arco. Por Cristian Díaz. Protexelo das faltas, pero Arco tamén ten 4. Pero como é o único base puro do aí ten máis fondo de armario, sí. Pues probablemente el Lezcano decida que Vidal asuma a dirección nestes intres de encontro, nestes minutos. Sergi Vidal subindo a pelota, xa está en campo contrario. Gerun, Vidal defendido por Pozas. Arco con Stephens. Aí non cambian, Vidal buscaba unha posición no lado contrario, quixeron xogar con Lofber. 9 para Breogán neste ataque. Tardou un segundo Arco en ver esa posibilidade do pase na esquina, e a recuperación de Stephens defensiva foi boa. 9 segundos por xogar, sacará de fondo Cafés Candelas Breogán. Sacará Gerun, vai pedir esa pelota Lofber, tamén Jordan. Recibe Jordan aberto con Vidal, defendido por Pozas. 6 de posesión, Vidal lanza, de 3, non. Rebote Eliasson, en transición Navarro. E posibilidade do Obradoiro de empatar o encontro despois de moitos minutos. A 7:40 pro final, pode empatar o Obradoiro. Stephens de 3, ten boa man, erra. Rebote Navarro. Non pode coller ese rebote ofensivo, Lofber ten que estar máis atento e pechalo. Bola extra, 9 de posesión, bloqueo directo, continúa Navarro, vai medir a Jordan, saca falta, hai 30 centímetros de diferenza. Buscou o contacto para evitar o tapón e sacar a falta. Será a cuarta tamén de Jerome Jordan. 3 xogadores de Cafés Candelas Breogán con ese número de faltas, a falta de, valga a redundancia, 7:30 para o final do encontro. Vai ser facer moi longo o equipo lucense. Aí vai estar o partido. Se aguanta coas faltas os xogadores importantes, Breogán vai estar na pelexa ata o final, pero o Obradoiro vai seguir picando pedra, vai seguir desgastando, vai seguir buscando a liña de tiros libres. Anota un Navarro primeiro, anota tamén o segundo. Que falamos de que dos 64 puntos de Monbus Obradoiro, 21-22 veñen dentro tiro libre. Sabedores da súa maior capacidade física, de maior rotacións, están mandando adiante as liñas defensivas e presionar a saída de balón de Breogán, que ten máis dificultades sin un base puro, lógicamente, na cancha. A 7:30 pro final, gaña Breogán por un punto. Lofber marca os pasos, pide falta e hai técnica ao banquiño por protestar esa falta técnica a Nacho Lezcano. Creo que pudo existir contacto na nosa posición, non podo adiviñar si suficiente para pitar falta. Rachara ben a presión nesta ocasión Breogán. E David Navarro, se é capaz de anotar o tiro libre da técnica, empatará o encontro. Creo que desde os compases iniciais, desde o primeiro minuto e medio, o Obradoiro non tiña opción de poñerse por riba. A 7:23 pro final, chega o empate de Obradoiro, 6-5, 6-5. E máis tiros libres, o Obradoiro pode acabar hoxe en torno a 30 puntos de lanzamento de 4,60, que é moitísimo. Está sendo un martelo pilón desde a liña de tiros libres Obradoiro, que xa empatou o partido. Vamos ver se culmina neste ataque, remonta Stephens, esvara Stephens, pelexando por esa pelota, quen aleva Pozas. O máis listo. 8 de posesións, bloqueo. Vamos ver se continúa, non lanza de 3 Pozas. Dentro, vaya partidazo de Pepe Pozas. 7 minutos pro final. Obradoiro por diante. Para o partido Nacho Lezcano, e Pepe Pozas sacando moito proveito desa situación de bloqueo directo xogada co 5, porque tanto Sima como Jordan están moi afundidos, non recupera ben os exteriores de Breogán a asignación e liberan eses tiros que Pozas non está a desperdiciar. Se non lembro mal, 18 puntos e 7 na segunda parte neste tipo de situacións que comento de bloqueo directo central. Non sei se Breogán vai cambiar a defensa, se vai
utilizar algunha finta defensiva, saltar como máis próximo o bloqueo directo exterior. Algo teñen que cambiar porque o Obradoiro está entre o tiro libre, esa situación con Pepe Pozas atopou unha vía de anotación clara. Hai un bocacho que comentamos que Ops era o máximo anotador de Obradoiro con eses 13 puntos, por aí non medrou absolutamente en nada a anotación do conxunto santiagués, pero Pepe Pozas segue marcando as diferenzas, está xa en 18, moi repartida a anotación no Breogán, que agora ten pois os problemas de faltas que eran previsibles, claro. Sí, na segunda parte está a ter moitos máis problemas para anotar, lembremos, eran 48 puntos o descanso, 17 nos 13 minutos que levamos disputados de segunda metade, e únicamente Belemene deu ese pasiño adiante na anotación xunto con Herum. Jordan apenas un punto, Arco mantense nos 8 que anotara nos primeiros intres de partido, nos primeiros minutos. E agora outra perda máis de Johan Lofberg. Recupera Pozas, lanza de 3, non! Rebote Breogán, qué momento, psicológicamente era un dano terrible si anota Pozas. Sí, porque nesta ocasión a presión tampouco era tan sumamente importante. Lofberg nun mal pase e agora o bo pase é de Jordan. El Lofberg listo foi a buscar esa falta de Klinason. Encontrou na Lofberg que se vai á liña de tiros libres. 6-8, 6-5, 3 arriba Obradoiro. Agora xoga para poñerse a 2 Breogán cos lanzamentos libres de Lofberg. Importante que os anote, Breogán baixou tamén as porcentaxes dende o tiro libre, con erros do propio Lofberg na anterior visita, de Belemene, de Herum. Por aí podía terse mantido un chisquiño máis no en contra, pero non foi quen. Vai co segundo Lofberg. Agora si anotou os dous. Colócase Breogán a un punto, 6-8, 6-7. Xoga Pepe Pozas. Abertos Stephens e Navarro por dentro. Debuxan a zona novamente. Stephens de 3 erra, rebote Arco con Vidal. Continúa defensa individual en Obradoiro, a piques de roubar Pepe Pozas. Xoga Lofberg. Quería invertir a posición do balón para o lanzamento de Vidal, e de 3, non erra. Rebote Eliasson, Pozas que vai poñer orde. Están apretando moito na defensa Johan Lofberg. De novo aí está a defensa do Breogán. Nesta ocasión individual con cambios. Apenas 7 segundos de posesión. Van a repetir bloqueo directo, base pivot. E agora moito mellor defendido con Herum máis móvil. Si, deixoulle o lanzamento coa esquerda. Ollo a Jordan no rebote. Lofberg que precipitouse novamente nesa penetración, el só contra o mundo. Sí, ia mirando desguello porque sabía que viñan dous xogadores a taponar. Estaba máis preocupado polo tapón que por acabar a xogada. E ademais non un xogador que finalice moito ca man esquerda. Nesta ocasión era que tiña que empregar. De feito, creo que vai ir o banco e entra Belemene. E o troco de Nacho Lezcano e tamén descanso para Pepe Pozas, que creo que levaba toda a rotación do terceiro período e inicio de cuarto case de maneira consecutiva. Es en case. E volve Sabat ao mando das operacións obradoiristas. Sabat defendido arriba na punta da zona por Belemene. Repiten con esa 1-2-2. Interior Eliasson. E agora mal pase do islandés, a piques de roubar Sergi Vidal. 4 de posesión para Momus Obradoiro. Vai a tirar Navarro. Aí está o lanzamento de 3 erra, rebote Herum. Sabat. O lanzamento de 3, non. Bola extra para Sabat. 14 máis. O rebote longo a mesma posición de onde saiu o tiro. Unha mágoa para Breogán e agora deceu que a cuarta tampouco foi quen de anotar. 3 triples tras rebotes ofensivos de Momus Obradoiro. Aguanta Breogán máis un, segue 68-67 no marcador. A menos de 5 pro final do cuarto interior Jordan. E agora falta de Eliasson por empregar as mans e suxeitar a Jerome Jordan. Irá o tiro libre xamaicano porque nesta ocasión a falta de 4:49 por xogar, Obradoiro está en bonus e non así Cafés Candelas Breogán. Volven Ops e Kyle Singler, retíranse Navarro e Stephens. Un Stephens que non está a topar un partido onde anotar esos tiros que necesita un tirador para sentirse cómodo. Anotou primeiro nesa esquina curta e errou todos os demais. Jordan
importante sempre, pero agora máis. Estamos no derradeiro cuarto, a 4:49 pro final. Anota Jerome Jordan, empate a 68. E de momento final igualada. Tomás do ano pasado xa o foi con Brogan Nalev, que estivo a piques de ser quen de gañala. Erro segundo Jordan, segue desperdiciando tiros libres Cafés Candelas Brogan. Obst, que volveu a cancha, intentando facerse un oco pro lanzamento. Insiste coa zona Brogan, moi aberta. Ofrécelle Linason un bloqueo a Sabat, que se abre para lanzar de tres, non ten confianza. De Ceu, el sí. Boa axuda lateral, excelente de Vidal nesa zona de axustes. Saltou e conseguiu roubar o balón. Cando se pensa nun xogador que ten oficio, isto é o oficio. E agora falta de Singler, que impide a proxección nesa saída de indirectos de Arco, que irá ao tiro libre. Lembremos o dos bonus que falábamos antes. Cuarta, perdón, do norteamericano, que é outro o que lle está custando un pouco volverse a adaptar ao baloncesto europeo. Non está a ter un inicio de temporada tan importante con ese impacto que se preveía. E a 4:17 pro final, Nacho Lezcano, que considera que é o momento de que volva a cancha Cristian Díaz. Lanza Arco e o segundo será por salvar Arco. Sí, por salvar. Ten que ser, porque era o que lanzaba os tiros libres. Rotacións, o que falábamos ao inicio, moi medidas as que lle están a dar o capitán de Cafés Candelas Brogan. Subindo a pelota o alemán Obst, defendido por Vidal, xoga con Kyle Singler, defendido por Cristian Díaz. Ábrese Sabat, non recibe de Ceu interior. Mal pase, boa defensa de Belemene, sigue cambiando Brogan nos bloqueos. Mala lectura de Ceu. 70-68, continúa arriba Breogán. Díaz, bloqueo directo, continúa Jordan, defendido por Kyle Singler, abre para Vidal, 8 metros Vidal, non, rebote Linason. Xoga en transición Sabat, defendido por Belemene. Falta. Terceira de equipo de Brogan, terceira tamén para Romaric Belemene. E máis trocos. Volve Brocianski no Obradoiro. E tamén Obst. Agora o quinteto con Linason, Brocianski, Kyle Singler, Obst e Sabat. Aí está norteamericano, defendido por Belemene. Obst, que hoxe está prácticamente defendendo todas as posicións do 1 ao 4. Brocianski amaga o lanzamento, vaise de Díaz. Moi boa axuda do propio Belemene, que ademais é quen de facerse co rebote. Chocar con Belemene non é pouca broma, Outro muro a nivel físico, a nivel atlético. Díaz, Gerun, bloqueo, continúan. Agora marcharon os dous na defensa, falta de Sabat, non P. Miraba Sabat como dicindo falta non, pero P sí. Nese cambio por diante que intentaba Cristian Díaz, interrumpiu coa violación de P. Bloqueo de Vidal, sai pro lanzamento. Jordan, Díaz. Vidal, interior para Gerun, 4 metros, de 2, rebote, Singler. Non é o seu tiro, Vidal saliu dese rizo, pero alonxándose hacia o aro, non intentando atacalo, prácticamente quedou sin opción de pase. Xoga Obst con Singler, boa defensa de Díaz, que se vai casi ata o medio do campo a presionalo, traballando duro agora, apertando os dentes Breogán, ten unha vantaxe de máis 2, 3 de posesión, Singler ten que lanzar e de 2, non, rebote, Gerun. E Breogán manténdose nese limbo dunha posesión, 2 puntos arriba, pero non está topando agora o camiño do aro Monbus Obradoiro. O Obradoiro que conseguiu poñerse por diante, pero non culmina a remonta. 70-68, segue 2 arriba Breogán, Sergi Vidal con Gerun, interior para Jordan, vai sacar a falta, quere buscar aí no poste, rendibilidade, paso atrás e canastra. Excelente xogada de Breogán, longo, con moita paciencia, ata topar esa situación de alto-baixo. Onde Jordan castigou a un Linason que tamén, xogador de 22 anos, a primeira temporada realmente con minutos de maneira continuada en ACB. Lembremos que está cedido polo Valencia Basket, sí. Xogador con moitísima proxección a futuro, en a que, como ven sendo habitual o corpo técnico do Obradoiro, seguro que co traballo individual vai a facer dele un xogador moito máis interesante, pero agora
todavía un chisco verde. Igual que Stephens, non? Que supoño que se empeza a defender, que é o que lle pedirá a Moncho Fernández claramente. Ten pulso, ten man, físico, é un xogador que ten que adaptarse á Liga Endesa. Sí, ademais estou convencido de que o corpo técnico de Mombús Obradoiro, con Moncho Fernández a cabeza, non vai querer que renuncie a esos tiros. É un tirador puro, ademais, en ocasións é certo que unidimensional, pero él necesita esa confianza de ter un partido onde meta os seus 2-3 primeiros lanzamentos e atrás traballar. Non é fácil adaptarse tampouco ao tipo de defensas de Obradoiro, con moitísimos cambios, moita comunicación. Lóxicamente ten traballo por diante, ademais para él supoño que a nivel mental tamén a fichaxe de Silver pudo afectarlle un pouco, porque se non chega a ser por a lesión de Simons probablemente tería sido descarte de algún que outro partido ACB. Bueno, pois imos despexando incógnitas da ecuación. A primeira era saber se Obradoiro volvería a meterse no partido. Estivo no partido, estivo por diante, agora vai 4 abaixo. A segunda era se Breogán ia poder manterse con ese ritmo de faltas ata o final. Mantense con ese ritmo de faltas ata o final. 7-2, 6-8, 2-16 para o final desta Copa Galicia. E Belemene sobre o balón tras o tempo morto. Xogando Sabat. Aí está. Xogador de máis de 2 metros e falta, saca falta Vidal. Creo que nesta ocasión está pasando un indirecto, hai o contacto normal de tentar pasalo por riba. Os colexiados creen que falta cuarta do catalán, en bonus tamén Cafés Candelas Breogán. Obst. Aí arriba en contra con Belemene. Esa zona de axustes con moitos cambios, moita comunicación nos xogadores de Nacho Lezcano. Sabat, 4, vai ter que lanzar o base de 3. Dentro, como necesitaba Sabat e o seu equipo unha canastra destas E características. aproveitaron unha situación nos cambios defensivos de Breogán donde Jordan e Gerun tiñan que defender a acción de balón e Sabat castigou con ese triple frontal. 1,5 pro final, está Obradoiro a 1, Vidal de 2, non, deixa para Belemene, vai acabar a xogada Belemene, mete o corpo, non, erra, rebote para Sabat. Xa é o catalán en transición que acaba de anotar unha tripla providencial pro seu equipo, aínda así. E agora boa axuda e recupera a posesión Breogán. Spires non lee a situación. Breogán sempre está axudando neses mismas, nese emparellamento grande pequeno en poste por liña de fondo co seu 5. O Moncho que non se explica. Está moi enfadado, lóxicamente. Golpe tremendo coa pizarra. Sí, estálle recriminando que intente acabar unha canastra pasada cando ten tantas superioridades sobre o seu marcador. Probablemente eu creo que necesita ou pretendía que Spires tuvera unha mellor lectura esa norma defensiva que está a ter Breogán xa dende o partido do sábado contra Obradoiro. Non foi así, daí o cabreo, porque ademais era unha situación onde Mombús Obradoiro podía ter novamente opción a recuperar o mando no electrónico, un 19, aguanta Breogán. Está a ser outra final moi igualado, que decíamos, Tomás, a do ano pasado estivo tremendamente interesante e esta con moitos condicionantes pola data de xogo, polos próximos compromisos de ambos os dos equipos, polas lesións dos dos equipos. Pero moi entretido o partido. Está maravilloso, a verdade é que non está sendo óbice as baixas que teñen ambos os dous equipos e o compromiso tan importante que teñen Obradoiro e Breogán esta fin de semana ante dous equipos da que se denomina a súa liga. Lembramos, os dous equipos levan 2 vitorias na Liga Endesa. Mírense a Guipúzcoa e a Murcia. O Breogán en Murcia, Obradoiro no Sar ante o cadro guipuzcoano, pero aínda así están ofrecendo un enorme espectáculo aquí en Marín. 7-2, 7-1, gaña Breogán e posesión. Por a pelota en movimento, Cristian Díaz buscando a Vidal. O fly para Vidal, o último en tocar foi Spires. Fintou a saída de indirecto para rizar sobre o propio corpo de Jerome Jordan. Non saiu, sacará de fondo, 13 segundos. Mesma situación, diferente parte da cancha. Agora é Salva Arco que pide, Jordan que se abre, Arco que por fin recibe, defendido por David Navarro, busca no interior a Vidal, no exterior a Cristian Díaz, bloqueo, continuación, saca falta. Breogán atacou ben Cristian Díaz, situación de bloqueo directo. Mombús Obradoiro, sobre todo cos seus interiores máis móviles, busca ser moi agresivo na defensa de bloqueo directo, non só con cambios, senón tamén saindo
o camiño e a veces os dos contra un. Nesta ocasión Spires tardou un chisco en sair e co corpo interrumpiu a Díaz, que era o tiro libre moi importante que anote o canario. Erra o primeiro. De momento 7-2, 7-1, segue arriba Breogán, un punto. Creo que desperdiciou uns 8 puntos de tiros libres Cafés Candelas Breogán nesta segunda metade de encontro, Tomás. Todo o contrario que Obradoiro, que foi un equipo de máxima efectividade desde a liña de tiros libres. 7-3, 7-1, 2 arriba Breogán, xoga Obradoiro, David Navarro defendido por Cristian Díaz, agora en defensa individual Sabat con Belemene. Agora home alto, home baixo, volven a cambiar. Queda Cristian con Sabat. Lado contrario, vai postear porque quedan 3 segundos. Navarro ten que lanzar, vai deixar a bandeja, non. Sabat en tempo, non. El Belemene logra capturar o rebote, pero pisou a liña de fondo unha mágoa, porque o esforzo defensivo do xogador congoleño para atrapar o rebote fora importante. 14 segundos para Monbus Obradoiro, máis 2 Breogán, 41 por xogar. Pois ataque decisivo de Obradoiro. Vai recibir Navarro, defendido por Belemene, que está sendo un pesadelo para Navarro. Spires, Singler, dubida entre lanzar e deixar para Ops. 7 de posesión, Navarro, tripla decisiva, Navarro dentro. Anota Navarro. Un arriba Obradoiro, 27 de partido, 20 de posesión para Breogán. Pediu tempo muerto Nacho Lezcano, creo que non o concedeu a mesa, non sei se non... O único bloqueo de todo o partido prácticamente onde Belemene se queda completamente fixado. Navarro castiga e agora Jordan es un contra un. Irá o tiro libre. 11 segundos por xogar. Dos tiros libres para Jerome Jordan. 74-73 favorable a Monbus Obradoiro. Jordan a liña de tiros libres. Na última opción que tivo, creo que errou un e anotou outro. Veremos o que fai o internacional por Xamaica. Anota o primeiro para empatar. Veremos se anota o segundo para poñer por diante o seu equipo. E que fai Breogán nesa defensa e que fai Obradoiro no ataque que pode darlle a Copa Galicia. De momento, Jerome Jordan co segundo. Belai está dentro. Un arriba Breogán. Tempo morto de Moncho Fernández para preparar o último ataque. Previsiblemente decida sacar de campo ofensivo e veremos entre as alternativas defensivas que amosou Cafés Candelas Breogán no encontro se hai algunha novidade. Temos visto xa esta campaña algunha renuncia a sacar en campo ofensivo para poder aproveitar a carreira, a inercia do base nesa última posesión, pero con 11 segundos só dame a sensación de que vai elexir sacar en pista propia. Veremos. Eu creo que sí, que vai sacar en pista de ataque. Veremos como xestionan eses 11 segundos. Veremos tamén que fai en defensa Obradoiro. Lembro a final do ano pasado donde Breogán tiña unha posesión nun saque tamén en pista propia ou similar para poñerse por riba, unha perda, lembro, creo que era nun saque de salva arco, rachou as opcións de levantar a Copa Galicia. Veremos que sucede esta noite, Tomás, pero o partido, como dicíamos antes, máis que entretido, máis que competido. Unha gran final a que nos están ofrecendo aquí no pabillón de Marín, na Raña, tanto Obradoiro como Breogán. De momento esta é a situación, quedan 11 segundos pro final do partido. Gaña Breogán por un punto de diferenza, 75-74, pero a última posesión, ou alo menos a que pode ser a última posesión, tena o conxunto de Moncho Fernández. De momento este o quinteto, aí está Cristian Díaz con Gerun, con Belemene, con Jordan e con Vidal, os 5 elixidos para esta defensa trascendental do Breogán. Vamos ver quen son os 5 elixidos por Moncho Fernández para o ataque que lle pode dar unha Copa Galicia e sería, creo que a 9ª de xeito consecutivo, brutal. O equipo que máis Copas Galicia ten é o Breogán con 11, pero o Obradoiro leva 8 seguidas. 11 segundos, vai sacar Sabat. Me parece que amosan a zona impar. Veremos se simplemente o debuxe despois cambian. Singler.
Sabat na dereita, Parece que Navarro na esquerda. O un contra un o bloqueo directo, finta o bloqueo directo Spice para poñer en directo un contra un de Silver, aí o 3 vemos. segundos, o lanzamento de 3. Erra, Está fora. e remata, Breogán recupera o trono do básquet galego nesta Copa Galicia, 12ª para o equipo lucense, racha coa fantástica xeira de resultados que tiña Obradoiro, como acabas de dicir, 8 seguidas levaba gañar as Obradoiro. 8 últimas. Pois a Copa Galicia na súa 33ª edición que marcha para Lugo. A deportividade entre os dous equipos, os máximos representantes do baloncesto galego, que creo que hoxe aquí na Raña, a pesar de todo, do partido que teñen, das ausencias que tiñan, ofreceron un enorme espectáculo. Respetaron moito o trofeo, respetaron moito o partido. Os dous querían gañar o encontro, non deixa de ser un partido de máxima rivalidade, de moita intensidade. Breogán, 2 victorias consecutivas dende a súa volta a CB ante Monbus Obradoiro, e sobre todo a nivel anímico para ese viaxe, ese desplazamento a Murcia. O Cafés Candelas Breogán gaña enteiros e veremos Monbus Obradoiro nun partido moi importante para eles ante GBC en SAR. Teñen que ganar, recuperar esas boas sensacións que comenzaron a temporada, sendo que de gañaron o equipo Euroliga fora da casa. Que dicías, bo espectáculo os dous equipos, noraboa a ambos. Enhoraboa sobre todo o Breogán, que ven de gañar esta 33ª edición e sumas a 12 Copas Galicia, o conxunto que dirixe Nacho Lezcano. Venceu aquí no pabillón da Raña en Marín por 75-74. Volverá a Liga Endesa esta fin de semana. O Breogán, que viaxa a Murcia. O Obradoiro, que recibe a Guipúzcoa desde Marín, desde a Raña. Un saúdo a Copa Galicia para o Breogán.